Ferramenta imprescindible nos labores do agro, tirada no pendello. Desde que entrou polo portal para dentro, sempre problemas. Jesús investiu nun tractor e saíronlle as contas furadas. Eles cobraron, pero eu estou pagando a letra e que estea sin servicio. As avarías son constantes e ninguén se fai cargo delas. Desde agosto estoulle pagando a unha persona para facerme os choios, porque o tractor non o podo mover. Asegura que o estafaron e xa non sabe en que porta petar. O que pasa é que me están dando largas. Vamos mirar a ver se o tractor lle pasa a garantía e despois sí que se arregla con el. Esta tarde Luis Pena dalle unha solución. Non pode ter o tractor parado, é que non pode ter o tractor parado. Eu comprei-no para traballar. Tractor sen chispa, hoxe, no quen anda aí. Pois están vendo o sinal en directo do tractor de Jesús. Mercouno por case 30.000 euros en agosto do ano 2022 e dende entón non deixou de darlle problemas. El asegura que o vendedor se desentendeu do problema e chamou o programa para que lle botemos unha man. Fala de estafa e quere recuperar os cartos investidos. Ben, de contado, analizamos o seu caso con o noso abogado Luis Pena e hoxe tamén imos poñer a punto